Ben, bons días, benvidos a este pleno extraordinario. E vamos a empezar entonces ca parte resolutiva, que o primeiro punto é reprobación polo pleno da aprobación de Chantada do alcalde don Manuel Lorenzo Varela Rodríguez pola asinatura dun convenio en condición claramente desfavorable coas empresas Tijuana Wind SL e Sellal Wind SL, promotora dos parques eólicos Agratina e Agromaces. Sí, perdón. Bien, es el dictamen que esta atribución confire este órgano. Perdón. Esta atribución que confire a este órgano colegiado, artículo 123 del Reglamento de Organización Funcionamiento y Territorial Jurídico de las Entidades Locales, aprobado por el decreto 568/1936, o voto a favor del Grupo Municipal por Chantada, e que houve dous cos votos en contra do Grupo Municipal do Partido Popular 4 e por reserva de voto do PSDG PSOE, que é determinada para o seu tratamento no pleno a solicitud presentada. Ben, nós entendemos que a reprobación é a caída porque este convenio asinouse o 14 de maio. Entendemos que é unha forma de vender á veciñanza afectada polos parques, porque se asina antes incluso de que saia a exposición pública no BOE, que foi o 27 de maio, non? E aparte que o expediente 913, onde se inclúen os parques Agratina e Agromaces, é un expediente moi amplo que afecta a varios concellos e que suscitou milleiros de alegacións ao longo da nosa xeografía, moitas delas tamén no noso concello. Contrasta, ademais, que se asinase este convenio sen pasar nin pola Xunta de Goberno local, nin polo pleno da corporación, nin siquera que existise unha resolución da alcaldía para a súa aprobación. Non existen tampouco informes de secretaría, e isto contrasta co que vimos, por exemplo, no convenio da Confederación Hidrográfica Miño-Sil, que pasou 3 veces polo pleno e as 3 veces contou con cada seu informe xurídico, como ten que ser, ou contrasta incluso cando se aprobara o parque eólico do Faro, que pasara daquela chamábase Comisión de Goberno, o que agora é a Xunta de Goberno local, ou contrasta aínda con 2 convenios que recentemente se aprobaron por parte da Xunta de Goberno local coa Consellería de Medio Ambiente en materia de pilas e plásticos, se non lembro mal como consta na correspondente acta. A parte, calquera convenio, sobre todo un convenio desta dimensión, entendemos que ten que ter publicidade activa, por lo tanto debería ser público. Se non chega a ser, porque fixemos a solicitude varias veces deste convenio e preguntamos incluso no pleno por el, pois a día de hoxe seguiríamos sin coñecer a súa existencia. Entón, iso parecenos tamén que é abondo grave. E xa non entremos en cuestións de contido, por exemplo, esa cláusula 11 que blinda o convenio incluso se estas empresas vendesen a outras os parques, esa duración de 30 anos e esa cláusula de confidencialidade de 35 anos que vai en contra do que se establece para os convenios para corporacións locais. Nese sentido, hai un informe demoledor da Diputación de Valladolid dos servicios xurídicos sobre un convenio para un parque tamén parecido a este caso. Lóxicamente explica todos os pasos que había que dar e aquí non se deu ningún paso deses, non existe nada do que estou dicindo. E as condicións que teñen os parques, do que se está asinando nestes convenios, son totalmente ruinosas, non? Porque faise sobre beneficios e non sobre facturación, como se fixo en moitos concellos. Só se obtén o 2,5 os primeiros anos e non a totalidade da vida útil do parque, como acontece en moitos concellos. De feito, só se recibiría 1% entre os anos 11 e 30, cando os primeiros anos entra a amortización de capital e, polo tanto, non se percibiría casi nada. Non permite nin siquiera que sea o concello quen faga a escolla de que se fai con eses fondos ao 100%, porque sería participado coa empresa esta, co conglomerado este de empresas. E despois ainda hai outro tema que non ten parangón e que non vin en ningún parque eólico en funcionamento, que é que aquí o 75% do que dá a empresa aos concellos vai para as líneas de alta tensión, entón Chantada recibiría 0 porque aquí van soterradas, e o 25% para os muiños, cando normalmente é absolutamente ao revés. Hai en casos que é o 100% os muiños
e hai outros que a estrutura de evacuación, como moito, pois levaría un 25%. Entón, mírese por onde se mire, pois non hai por onde collelo, non? Entendemos que todo o que se fixo asinando este convenio é malo para o propio Concello e aínda é pior para os afectados, porque este convenio, o propio convenio e o propio anexo do expediente recoñece que aínda funcionando os parques, os concellos terían 2 anos para adherirse ao convenio en caso de que quixesen, o sea, non había ninguna necesidade de asinar o convenio, incluso antes de que saliese a exposición pública, xa non a declaridade de utilidade pública, porque as empresas aínda non pediron esa declaridade de utilidade pública, que simplemente o que pediron foi o primeiro paso e a declaración de impacto ambiental, non? Pero é que hai máis. O 21 de xuño, a propia Xunta de Galicia sai na prensa, o 21 de xuño sai na Voz de Galicia, que a propia Xunta informa desfavorablemente aos parques, non? Entón, o sea, a propia Xunta recoñece que estes parques non se poden construir nas condicións nas que están no expediente porque serían lesivas para o Concello de Chantada. E resulta que o propio Concello de Chantada non só ten un convenio asinado, senón que tampouco presentou alegacións no período que había que presentalas ao parque, aínda cando o noso grupo introduciu un escrito no seu momento onde se poñía que se debería ter alegado a este parque e por que afectaba ao Concello. Afecta ao Concello porque vai afectar a camiños públicos, afecta ao Concello porque un polígono industrial eólico é unha recalificación do solo que pasa de rústico a industrial e afecta a propiedade de moita xente. De feito, estamos falando de que aquí hai muiños que no proxecto actual quedan a menos de 300 metros de algunha casa, cando o parque que se fixo, ou que se quería facer, que ao final tumbouno tamén a Xunta, o parque que se quería facer xunto a Casa Grande de Xanceda, hai un informe da propia Xunta que di que a menos dun kilómetro hai unha afección importante aos animais. Entón, se a menos dun kilómetro afecta aos animais, eu entendo que os animais de 2 patas tamén nos veremos afectados se está a 300 metros un muiño dunha casa. É algo que non pode ser. Entón, nós entendemos que o que se fixo aquí foi algo moi lesivo para a veciñanza, a parte que o que se fai ao asinar o convenio é permitir á empresa vender que hai unha licenza social que realmente non hai. As propias empresas están obrigadas a repercutir unha parte do que sacan dos parques, porque así o marca a lei estatal e a lei da Xunta, aos territorios afectados. Entón, nin tiña presa, nin era necesario, nin había que facelo antes de que houvese o período de exposición pública. Eu entendo que o que habría que facer cando hai un anuncio destas cousas é ser transparentes, informar a cidadanía, pois vai vir isto, vai ter estes impactos, e axudarlle a deter, porque neste caso que non se poden, claro que terá que haber enerxía limpa e enerxía verde, pero non ao pé das casas, nin ao pé dos establos, nin ao pé dos manantiais. Habrá que buscar lugares que sean idóneos ou habrá que buscar proxectos máis pequenos. Este é un macroproxecto que afecta a moitas parroquias do noso Concello e tamén do Concello de Carballedo, do Concello de Cea, etc. E entendemos que o que fixo o alcalde pois que é algo que ten que ser reprobado porque, por todo o que acabamos de explicar, é moi lesivo tanto para o Concello de Chantada como para a cidadanía en xeral. Entón, nese sentido, nos esperamos que poda prosperar esta reprobación. Ben, nos en comisión reservamos a pleno e aquí teño que dicir que coincido primeiramente ca exposición que fixo o IGV respecto de como se levou este asunto. Este asunto levouse de xeito oscuro, de xeito non transparente e con certa parte de ignorancia. Esta situación destes convenios que eu non entendo esta figura xurídica porque que me sorprendeu que se asine este convenio cando imagino que podía estar perfectamente asesorado, supoño que estará, que podía ter outro tipo de figura xurídica, non ten o informe preceptivo nin de secretaría nin de intervención, pero aparte, todo isto nos leva a pensar, e coincido por tema de que a propia Xunta vai a tirar para atrás, de momento xa tira para atrás, nos leva a pensar de que a xente pode pensar mal de moitas cousas, e iso pues, é peligroso. E tengo que dicir que na política fais aquí nos plenos do Concello. Por lo tanto, se estorbamos, estando aquí no pleno, pues, en Dios suprimirlos e non traer estas cousas aquí a debate. A política faise debatindo aquí. E ao final, Chantada sempre sale perdendo. Sempre sale perdendo, porque este convenio é manifestamente millorable. Hai convenios en outros concellos que son moito mellores co que se ponga aquí encima da mesa. E exemplos temos. O Concello de Rodeiro non o asinou. E o Concello de Rodeiro puxose en contra
fixo as propias alegacións á declaración de patrimonio. O Concello de Carballedo, do propio Partido Popular, non sei, non. Eu non sei a que deu así. A verdade, non me entendo. Tactismo político. Non o sei. Non o sei. Cheguei a pensar, vale, en algún momento cheguei a pensar que é puro tactismo político. O porcentaje que se pretende recibir de inicio, se fora adiante, podía coincidir que as próximas eleccións municipais e, por tanto, neste Concello necesitaría ese diñeiro inmediato para facer o deserto. Non o sei. A verdade, coincido, nós vamos a votar a favor da reprobación. É o que temos que decir, porque me parece un convenio, cando menos, que dá lugar a que a xente faga certos comentarios e pense. Ben, pois a verdade eu non lle vou a responder a ningún, que me dá pena que se quita aquí unha sarta de mentiras e falsedades. A miña altura, como vou facer agora o firmar un convenio que fora gravoso para os ciudadanos de Chantada para este concello? Agora, a miña edad, despois de 20 e tantos anos de alcalde. Probablemente que poda ser millorable, pois non sei. Eu o que lles teño entendido é que a única empresa, ou as únicas empresas que están firmando convenios cos concellos para dar unha pecata minuta, que ao final ao Concello de Chantada corresponderíanlle por ano, me parece que son 8.900 e pico euros. Vaya pena, non? O que recibirá o Concello de Chantada con outros, o parque vai adiante, o icío das obras e o que lle corresponda por atravesar camiños e por outras cousas, non? Pero dame pena ter que escoitar isto a miña idade, non? E gracias que me conocen os ciudadanos de Chantada, porque tuve moito tempo para facer tonterías, baixo ningún concepto fixe ninguna, e que a estas alturas se me veña con estas cousas é que me dá vergonza. Entón, nos vámonos a ter o ditame de comisión informativa e pasamos a votar. Votos a favor da reprobación, votos en contra. Pasamos ao segundo punto. Solicitude de emisión do alcalde do Concello de Chantada por parte do Pleno da Corporación de Chantada polos motivos expostos anteriormente. Non sei se queren debatir máis ou... Sí. Ben, falaba vostede agora de que nunca fixera cousas parecidas. Nós non estamos de acordo, porque nós temos memoria e lembramos o que pasou co canon hidroeléctrico de Belesar e de Peares, que vostede votara na Diputación en contra de que Chantada cobrase os cartos, e lembramos tamén o que pasou co Parque do Faro, non? O Parque do Faro promovido por Enerfin no seu momento, que tiña 30 muiños en Chantada e 23 en Rodeiro, e Chantada con vostede cobrou 156.500 euros e Rodeiro 600.000. Entón, bueno, hai precedentes, non? Por qué? Porque Rodeiro incluiu na licencia de obra o total do proxecto, incluídos os muiños, e Chantada só a obra civil e non os muiños. Entón, bueno, despois entrar outro goberno que renegociar e cobrar algo máis, pero feitas as contas, Chantada saliu perdendo e Rodeiro, que incluso foi a xuízo, acabou cobrando 780.000 euros, ou seja, ainda máis do que inicialmente tal. A parte aí había unha participación dun 10%, que había empresarios locais que estaban tamén aí metidos, non? Que era o de Minicentrales Bouza Vella. Entón, aí sí que entendemos que sí que hai precedentes, como hai precedentes no Parque Eólico Singular, que ao final non se levou a cabo, pero que no seu momento estuvo tamén en negociación, que fixera Enerfin o proxecto e que era unha especie de adxudicación encuberta, porque se Enerfin non levaba despois a adxudicación diso, pois tiña que pagar o Concello pois máis de 250.000 euros eran daquelas. Entón, incluso, se eso fora adiante e non se lle dera a esa empresa ao final o PES, o Parque Singular, pois acabaría poñendo cartos o Concello. Entón, entendemos que era outro negocio ruinoso, e eso tamén se debaterá aquí en pleno no seu momento. Pero é que aparte eu teño aquí unha noticia que lles preguntei no seu momento aquí neste pleno por ela, do ano 2018, que Feijóo inaugura hoy un novo parque eólico de Malpica. Vostede estivo nesa inauguración co presidente de Enerfin, e nós daquelas preguntámoslle e díxonos que era porque había unha irmandade entre Malpica e Chantada, irmandade da que nunca volvemos a ver nada, pero claro, nós orimos atando cabos. E os cabos que atamos é que vostede ten unha relación polo menos con parte dunha empresa que se dedica ao sector eólico
importante. Entón, bueno, cando hai indicios, pois é normal que un desconfíe. Por iso entendemos que isto non só é unha reprobación, senón que tamén teria que traer consigo unha dimisión, porque vemos que hai unha serie de cuestións que son graves e que están aí, porque incluso recentemente nun dos decretos de cando se aprobou o Plan Especial de Sanfiz, que agora pasa a competencia de urbanismo da APLU ao Concello, pois hai unha adega que se lle deu licencia que é do propio presidente de Nerfín e que estaba afectada pola APLU. E nos vendo ese expediente agora en retrospectiva, pois tamén, claro, vanse xuntando cousas e non nos gusta nada o que nos chega, non? Entendemos que, por lo tanto, está xustificado completamente que pidamos a dimisión, porque para nós non só se fai un convenio a escondidas, a diferencia do que se fixo co resto e sin informe de secretaría, que é algo moi grave, senón que, ademais, hai outra serie de precedentes que nos levan a pensar que, efectivamente, pois, ou só hai dúas opcións. Ou non se sabe o que se firma, que eu non creo, eu a vostede non creo que non saiba o que firma, polo que di vostede, leva moitos anos no cargo, ten que saber o que firma e o que fai, eu non estou completamente de acordo, ou se asinou algo que é unha ruína para o Concello, pois hai gato encerrado, porque senón porque asina algo que se sabe que é completamente nefasto para o Concello e o fai a escondidas. Se fose algo bon, faríase, digo eu, con luz e taquígrafos, como foi o convenio da Ponte, cando é algo bon, anúnciase, non se esconde. E despois, ten que ir rematar. Sí, bueno, vou remata agora. Despois aquí hai un tema que non sei se alguén se fixou, que todas estas empresas levan nomes de dinosauros, como é Driza, Tipuana, Sellal. Os dinosauros pois extinguíronse hai moitas eras, e aquí eu creo que o que cumpría extinguir tamén é este tipo de políticas que só se poden encadrar no caciquismo, que é as da opacidade, as da falta de informes xurídicos e as de, digamos, facer cousas ás espaldas da ciudadanía e que son malas para o Concello e para a veciñanza. Entón, non estamos para nada de acordo no que acaba de argumentar anteriormente e nós pedimos que dimita, porque continuar nestas condicións para nós é simplemente pois afondar neste tipo de políticas que non se deberían facer. María. Ben, eu non vou a repetir argumentos que se dixo antes por parte de IGV, o que sí vou a calificar o que foi a xestión ao respecto disto e ao respecto de outras cousas que nos están facendo. Por que a dimisión nestes momentos? Bueno, esta gestión non foi boa, esta gestión foi oscura, esta gestión non foi transparente, pero aparte hai que reconocer que este Concello peca de falta de inversións por parte da Xunta en moitos ámbitos e en moitos aspectos. Por lo tanto, hai que tocar tamén aí, porque hai que ser conscientes de que a Xunta pertenece a quen pertenece e, por lo tanto, hai que meter as portas porque este ayuntamiento necesita moitísima inversión, pero moitísima. Moitísima que ata agora hai que recoñecer que só é do goberno central. Por parte da Confederación, un importante económico que conseguimos xestionar para resolver cuestións que neste Concello eran prioritarias e fundamentales. Por lo tanto, a xestión política que é o que estamos a valorar é unha xestión que nos leva a pedir tamén a Comisión. Estamos a valorar a xestión política. Repito, e vou a recalcar no que dixen anteriormente, xente fala, eu non vou entrar en valorar porque non teño información de ningún tipo. Tamén esa tuvera outro tipo de documentos, pois non falamos de dimisións, estaremos falando de outro tipo de actuacións. Eu aí non quero entrar porque, evidentemente, a nós non temos este momento constancia de outros temas. Acaba de dicir vostede, se hai información fidedignas e tal, en vez de estar debatindo aquí sobre tonterías, está o xulgado. E eu que queren que lles diga? Hai unha fórmula moi fácil para que eu me vaya de aquí. Se eu me presento no ano 27, os ciudadanos non me apoian, teñome que ir. Se os ciudadanos siguen confiando en min ou en nós, pois seguirei aquí. E ustedes non teñan presa e non estén con esta sarta de, insisto, de mentiras, porque desa maneira probablemente non teñan moito éxito. Hai outras fórmulas para facer política. A min esta non me gusta e eu enmerdar a política baixo ningún concepto. Nunca vou a facer contra vostedes nin contra nadie. Terei que recibir estas cousas que estou oindo. Dice vostede que a Xunta non fai investimento. Eu non lle vou a dicir os investimentos que fai a Xunta, nin moito menos. Pero este parque eólico concretamente ven do goberno central.
e probablemente a Xunta o tumbe polo impacto ambiental, que, según teño entendido, pode salir a primeiros de ano. Entonces, hai cousas que non se entenden. Si unhas inversións veñen propostas de Madrid e as tumba a Xunta, e ao revés, ás veces, outras da Xunta, pois as tumba o propio goberno central. Eu non lles tengo máis nada que decir ao respecto. Pasamos a votar, nos mantemos o ditame de comisión e nada máis. Votos a favor? Votos en contra? Pasamos ao terceiro punto. Incoación de expediente para a restrición do convenio asinado polo Concello de Chantada en relación cos parques eólicos de Agratina e Agromaces, ditame da Comisión Informativa, acompañado do voto particular do Grupo por Chantada e ICV. Estáme dicindo o señor secretario que primeiro votamos o ditame da Comisión Informativa. Bueno, votamos primeiro entonces o ditame da Comisión Informativa. O ditame da Comisión Informativa non hai que votar, que se vota na Comisión Informativa. Será votar el acuerdo. Primeiro o acordo. Lo que diga el alcalde. Sí, primeiro o E acordo. despois o voto particular. Despois o voto Lo que diga particular. el señor alcalde. Bueno, pero No hay una fórmula. procede primeiro o debate. Sí, Sí. bueno, sí. No hay una fórmula con respecto al voto particular. Entonces, él me entró. Entonces, a ese respecto, como él modera los debates como presidente de la sesión, es el que decide la fórmula y la tiene que precisar, eso sí, antes de la votación. Vale. Bien. Ben, nós aquí pedimos que se faga unha rescisión deste convenio, porque entendemos que é o que procede. Pedíamos tamén que se debatese a fórmula para poder apoiar as persoas afectadas, que entendemos que se podría facer, como se fixo noutros concellos, xa lle puxamos no voto particular, pois vía subvención nominativa a algunha asociación de afectadas ou algunha asociación medioambiental, ou ben a través da contratación de algunha empresa para asesorar os afectados, como xa ten feito o Concello, por certo, que ten contratado unha empresa para temas de catastro, que teñen axudado a xente con algún tipo de alegacións, que falando de catastro, por certo, están chegando ahora as cartas do IBI ás aldeas tamén, cas uvas. En canto ao informe xurídico que pedíamos tamén sobre o convenio, que ao final pois, o alcalde dixo que aquilo que non o precisaba, que non precisara que o pedise, contrasta tamén pois, co que ven sendo práctica habitual, non? Porque incluso aquí, cando foi o daqueles máis de 600.000 euros que se gastaran no 2015 sen crédito, durante a campaña electoral, despois houbera que ir ao Consello Consultivo da Galiza para que fixese un informe, ou cando se fixa a modificación puntual do plan que primeiro quería ser unha corrección de erros, pediuse incluso un informe a un catedrático da Universidade de Santiago, que despois non valeu, pero bueno, pediuse. Entón, contrasta que unhas veces se pidan informes para xustificar certas actuacións e noutras, cando estamos falando da legalidade dun asunto tan delicado, pois se negue incluso a emisión dese informe, non? Entón, aí hai, digamos, para un mismo peso, dúas medidas, e iso nunca debería ser o tratamento de todos os asuntos, de todas as persoas, independentemente da súa condición, de igual forma, non? Entón, nós o que entendemos é que neste momento o que deberíamos facer neste punto, independentemente do que votamos nos dous puntos anteriores, sería por unanimidade declarar esa revisión do expediente. Non sería o primer expediente que se ten revisado e non sería a primeira cousa onde o Concello ten que correxir algo que fixo mal para botalo abaixo. Sería unha forma tamén de aforrar que houvese que ir contra este convenio pola vía judicial e que o Concello recoñecese pois o seu erro autoenmendándose, non? Entón, ese é o que pedimos aquí. Porque votar en contra deste punto e non a favor de abrir este expediente convertiría a quen vote en contra está asinando novamente este convenio. Eu creo que neste momento todos temos claro que este convenio non se fixo ben, incluso o alcalde, que pasa que non pode explicitalo de forma aberta, pero eu creo que incluso é consciente de que o que asinou non está ben. Creo que o seu propio grupo é tan consciente como el de que o que se asinou non está ben, entón eu creo que o que procede é que por unanimidade sacar isto para adiante e dicir, bueno, pois a veces cometen erros en política, vale, non nos imos ir daqui, non imos dimitir, vale, non nos imos reprobar porque estamos gobernando, non nos imos flaxelar, pero polo menos si que imos recoñecer que isto
se podía ter feito de outra maneira, imos volver atrás, imos revisalo, imos tumbar o convenio e imoslo facer coa unidade de todos os grupos. Porque non facelo así, estamos asinando hoxe outra vez o convenio. E claro, que se un se equivoca unha vez, todos nos equivocamos. Ahora, que volver sobre o erro e reafirmarse nun erro, iso sí que é especialmente grave. Entón eu espero que saia adiante pois este punto e que se bote abaixo o convenio pola vía administrativa sen ter que ir á vía judicial, e o voto particular que está aí tamén para votar pois é un pouco para conseguir que se emita ese informe xurídico que entendemos que ten que facerse para dicir pois, que é o que está mal e que habría que facer agora para botar abaixo o convenio, e por outro lado entendemos tamén que sí que hai vías e fórmulas para poder axudar as persoas afectadas, que pode ser pois, desde unha empresa que axuda a facer alegacións ou a informar a ti onde che afecta, en que parcelas che afecta, que terías que facer, que creo que é algo que se podría facer porque é unha fórmula de asesoramento, ou outra fórmula que podría ser pois, algunha asociación medioambiental ou algunha asociación de afectados que poda haber, pois, axudala tamén porque van ser as que un pouco piloten o proceso se isto se vai da vía administrativa e a declaración de impacto ambiental non é negativa, que o noso grupo espera que sea negativa e que estes parques non vayan adiante, pero se fose así chegado o caso que houvese incluso que ir pola vía xurídica, isto habría que ir lóxicamente a nivel estatal, ten moita complexidade, é un expediente moi amplo, ten amplos custos para a cidadanía e temos que entender, como dixen antes, que estamos falando de algún muiño que vai a 300 metros dunha casa. Eu quixera que fixéramos a reflexión seguinte: se a nosa casa, se o noso establo, se a nosa traída de auga estivese a 300 metros dun muiño e nos afectase polo ruído, por todas as afectacións que ten, que está estudiado e que hai suficientemente documentación científica para acreditalo e incluso informes negativos en moitos parques pois da Xunta ou do Estado, que faríamos? Eu non teño dúbidas, ningún de nós querería eso ao pé da nosa casa. Entón, o que non queremos para nós, non o podemos querer para os demais, e eu fago un apelo, xa independentemente das cores políticas, a que impere o sentido común e a sacar por unanimidade a rescisión deste convenio. Ben, eu no tema do convenio, dicir que é un convenio que é manifestamente millorable e, por tanto, a mí gustaríame que este convenio pues, se retirara e se fixera outro en términos totalmente distintos. Temos en outros concellos bastantes exemplos de como se debe facer, non só en recibir directamente o propio concello diñeiro para algunhas cuestións que considera oportunas, sino os propios veciños recibir directamente do propio parque algún tipo de compensación, como se ten feito na outra comunidade autónoma ou outro concello. Por tanto, aí está claro que este convenio hai que retirarlo e o entendemos así. Pero non vou entrar no debate se enerxía eólica sí, se enerxía eólica non. E no tema de que son distancias e tal, no tema dos propietarios, eu teño que dicir unha cousa. Hai xa, menos a miña organización agraria, que pertenezco todavía, fixo xa charlas ao respecto informando os propietarios daquelas reclamacións que deben facer ou que aquelas alegacións que consideran oportunas que deben facer e nós tamén fixemos aquela xente que se dirixiu a nós. Eu entendo que este país funciona pues, por representacións de distintos ámbitos e, por lo tanto, pues, existen sindicatos, organizacións agrarias e cada unha pues, pode ter a financiación que considere oportuno a onde a considere e entendo que hasta onde se os asesoramentos agora foi totalmente gratuito hacia os propietarios. As compensacións que reciben os propietarios, xa o dixemos en moitas ocasións, son escasas, moi escasas. Tanto na extracción das bases, que se foron multiplicando en función da potencia das primeiros muiños aos que temos agora, como das expropiacións. E, por lo tanto, o propietario ten que ter a compensación. E, ao mellor, a normativa que desarrolla toda a instalación de parques en canto a distancias e tal, hai que dar unha volta porque é certo que cando estás cerca diles ou unha distancia, pois o parque, o miño fai aire, fai ruido, é molesto, en función de onde. Por lo tanto, bueno, pues, ao mellor isto hai que dar unha volta, hai que dar. Non estamos nos capacitados para dar de volta, pero en todo caso, pois dar un exemplo sintomático. Eu sei dunha familia, non é neste concello, unha familia que estaba absolutamente en contra dos parques eólicos. Pero resulta que un destes parques, se leva a feliz término, resulta que lle coloca un aerogenerador nunha finca dele.
ahora están absolutamente a favor. Porque, oye, según teño entendido, os aerogeneradores que se colocan ahora, pues, un dos que se colocan ahora ten por 4 dos do faro, non? E resulta que ao parecer lles dan pues, 12.000 euros por ano, onde este colocado. Están absolutamente a favor. O sea, que cada un fala da feira de según lle ven no mercado. Isto das distancias ten que haber un nomenclator con medidas para que se poidan colocar nun sitio ou noutro, pero non estamos nos capacitados para dicir se a 300 metros, se a 500, se a 1 kilómetro, ou se están afectados por un establo, por unha casa, por unha fonte, por o que sexa. Indudablemente, terános que colocar donde menos molesten a ciudadanía, non? E que estamos todos a favor das enerxías limpias, por supuesto, pero que tamén hai grupos que están en contra de todo, incluso estaban en contra de Obtusa, non sei por que motivo, non? E, oye, eu a estas cousas hai tempo que non lles fago nin puñetero caso. Eu estou convencido de que, salvo error manifesto ou que non me dé conta, baixo ningún concepto lle faría un dano ao meu concello e aos meus ciudadanos, porque, oye, non é a miña maneira de ser. E teño dito en algunhas ocasións, se eu tuvera outra vida despois de marchar daqui e volver a ter outra vida e fora alcalde durante non sei cantos anos, non lle daría pagado aos ciudadanos de Chantada que levan feito por mí, entende? Entón, vostedes convénzanos de outra maneira, desta forma penso que non os van a convencer. E en todo caso, nos seguimos mantendo o ditamen de comisión da comisión informativa do outro día. Votos a favor? Votos en contra? Eso tamén lles quero dicir unha cousa. Probablemente o convenio este sea millorable. Eu dixenlles o outro día na comisión informativa, se chegan a facer os parques e levamos isto a feliz término, por así decirlo, isto traémoslo, revisámoslo e a ver que se firmen outros convenios, porque 8 concellos xa firmaron este mesmo convenio que está firmando en Chantada. E máis, solo esta empresa a nivel galego é a que está firmando convenios cos concellos. Outras non firman ningún, porque a empresa tamén pode dicir, oye, pois non botou nada, paga as súas licencias pertinentes e acabou o rollo. Vostedes sigan con esa tesitura que, bueno, veremos a dónde va a andar. Pasamos ahora ao voto particular para o informe. O voto particular presentado polo grupo dos veces separada, que solicita, en primer lugar, de exposición de motivos, que se rectifique inmediata convocatoria de comisión informativa de interior dos organismos e servizos, previo extraordinario, que xa apenas conocemos, ainda que sen dos convocantes, incluindo na orde de día o punto suprimido o informe de Secretaría de Intervención sobre a legalidade do convenio cos parques eólicos a Gracona e Gromaces. A Secretaría Municipal emite antes da convocatoria formal do pleno o informe xurídico solicitado sobre a legalidade do convenio suscrito coas sociedades Tijuana WinSL e SEA WinSL, e quinto informe se incorpora expediente para garantir o asesoramento legal subjetivo, que se deixe constancia de o cumplimiento destas obrigas para garantir o sometimento pleno a lei ao dereito, e con o artigo 3.3 da lei de régimen local, deixando constancia que a súa inobservancia pode vulnerar o artigo 23 e dar lugar a interposicións correspondentes administrativos e correspondentes de derechos fundamentales, previsto nos artigos 114 seguintes da Lei de Justicia Administrativa, e finalmente que incorpore como voto particular do ingeniero Antón Fuente Tarado, que presente escrito que se conste en acta de Consejo. Ten algo que dicir ao respecto? Sí, bueno, eso, lamento que non se pudese apoiar a rescisión do contrato, e despois, bueno, non vou entrar en certas dimes e directes e acusacións que non se sustentan absolutamente en nada, senón que me vou centrar no que é o asunto, non? E o asunto é que, infelizmente, non tumbando este convenio agora que o podíamos facer, o que estamos facéndolle unha segunda vez, deixando na estacada as persoas afectadas cando podíamos ter outra posición que é moi diferente. E aparte o informe xurídico está, por lei, está obligado a facer un convenio. Ao final se ten que ter un informe xurídico e incluso un informe da intervención municipal se afecta a facenda local, como entendemos que tamén é o caso. Incluso un convenio desta dimensión, que ten tamén, como dixen antes,
un componente urbanístico. E despois, o que fagan outros concellos ou deixen de facer, poderemos ter unha opinión como cidadáns, pero nós somos representantes dos veciños e das veciñas de Chantada, non dos de Carballiño, nin dos de Rodeiro, nin dos de Carballedo, que aí xa teñen os seus representantes, que o farán tan ben ou mellor que a nós, non o sei. O que sí que é moi diferente algúns concellos que van recibir o 75% cando só lle vai ir a línea de alta tensión e Chantada que vai ter os muiños e toda a infraestructura e que só entraría no 25% según o reparto asinado neste convenio. É unha vergoña o que se acaba de facer e pareceme vergoñento que podendo hoxe votar aquí que isto se votara abaixo e revisar o acto non se faga simplemente patada adiante e pasar o rodillo da maioría. Penso que a veces non se pode actuar así en política. Bien, María. E que ahora perdíme, non sei se estábamos falando do voto particular ou volvemos a... No, do voto particular. Do voto particular. O voto particular entendo, bueno, vamos a ver, o voto particular entendo que o que se pretende é que desde o Concello se lle a certas asociacións ou certa... Si non te para lo que solicita ese voto particular que presentó que se incorpore. En este caso se ha incorporado primero a la Comisión Informativa y posteriormente al Pleno. Sobre la fórmula del debate del voto particular no hay una situación precisa, pero en la práctica habitual en los concellos pasa pre-elección al alcalde, que es el que modera el debate y decide cómo se tiene que votar. En unas ocasiones se vota, como en este caso, primero el dictamen, posteriormente el voto, ahí se invierte también la situación, se modifican las propuestas, etc. Y es el señor alcalde que finalmente resuelve y decide cómo se tiene que votar. Esa parte teño clara, non? Pasa que me perdí un pouco... Pues ahora, según ha decidido el señor alcalde, lo que está debatiendo y votando el voto particular del señor Henry. Bueno, eu xa me repetín antes o que dixen e vou a decir nada máis ao respecto do que dixen antes. Entiendo que sí, ¿no? Votos a favor do voto particular? Votos en contra? Bueno, pues, terminado o debate, levántase a sesión.